Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 123. Benvidos e benvidas unha semana máis, que non un luns máis, porque onte non puidemos facer directo porque non tiñamos wifi. O 11 galego da xornada. Boas tardes, hoxe jodendo a sexta e deo carallo, dija Talim. Iso é unha boa benvida. Así que, comimos un día tarde, imos rapidamente, hoxe cortita e o pé, que ademais hai Champions. Sabemos que a xente lle gusta o fútbol, ver o Madrid, ver o Atlético de Madrid. Bueno, nos preferimos un partido preferente, pero aquí hai xente para todo, así que antes de nada, Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que tal, boas? O 11 galego patrocinado por Movistar, 123, claro que sí, a verdad que sí, aquí con Martes técnico... con M de Movistar. Teño ojeras, tiven que madrugar moito para sí, poder facer o... É que fíxeme graza porque puxeche na historia madrugón histórico. Dun dos dous. Claro, dun dos dous, outro madruga sempre, outro madruga sempre. Ah, vale, claro, comeu sempre. Claro. Okay. Vale, xa, vale. O no, é certo, sí, ¿no? Claro, que ia decir, é que eu espertei ás 6, pero claro, é un madrugón normal, claro, typical. É un madrugón de toda a vida, pero eu normalmente ata as 12:30 non son persoa e hoxe... Sendo optimista, sí. E hoxe tiven que madrugar algo máis, pero bueno. Horario raro, pero aquí estamos como sempre para repasar o mellor da xornada futbolística galega neste 11 galego da xornada número 23, e o primeiro, por suposto, é falar a esta hora, e sempre entran ben a calquera hora, as 9:30, as 4:30, pola tarde, pola mañá, sempre entran ben os ovos da boa, el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo, os de Melide, os camperos que patrocinan a sección do Ovazo da xornada. E o noso protagonista do Ovazo da xornada, pois bueno, acabo de dicilo tamén na historia de Instagram para anunciar este directo. Para min, Antón, é sen dúbida a gran sensación na terceira galega nestas 4 primeiras xornadas. Ele vallisoletano, canteirando Pucela, ano 2004, chegou o polvorín procedente tamén do outro filial, do Albacete, e ollo as súas 4 primeiras xornadas. Marcou o empate Antonoia no minuto 90, o gol da vitoria contra o Atlético Arteixo, anotou 2-1 ante o Arousa nun partido que acabaría 2-2 o polvorín, e esta fin de semana tamén o gol partita na vitoria dos de Dani Galán ante o Montañeiros por 1-0. Ademais, ten un par de curiosidades que agora imos ir coñecendo. Adai Alcalde, que tal? Moi boas. Moi buenas, todo bien. Hombre, imagino, non? Despois, antes de nada, imagino que todo ben, porque este inicio foi espectacular. Sí, la verdad es que no está nada mal. Unha erupción no fútbol galego que non sei se ti mesmo agardabas. Viñas un pouco de xogar ben no Albacete, de acariñastes o ascenso, pero sí que é certo que foron uns anos despois de sair da canteira do Valladolid algo máis irregulares, non? O que estabas afeito, non sei se aquí buscando un pouco tamén esa regularidade que non tiveche outros anos, quizáis. Sí, la verdad es que los años anteriores que he tenido, los 2 primeros después de salir de juvenil, han sido complicados, y sí que es verdad que el año pasado fue muy duro. No tuve continuidad, estuve, Tarrasa en segunda red en Barcelona y no apenas pude jugar, y luego en Albacete pues no fue lo que esperaba y tampoco encontré mi nivel, y nada, aquí la verdad que todo está saliendo a pedir de boca. Antes de meternos no que foi o partido da pasada fin de semana, contanos un pouco como chegas aquí, como chegas ao Lugo. Bueno, al final pasé un verano un poco complicado al no haber jugado el año anterior mucho, pues no fue fácil, y nada, se me propuso venir y creo que era un buen proyecto, que venía de jugar en tercera y jugar pues teniendo un primer equipo en primera red, y encima como es el Lugo, que es proyecto de segunda división, pues me llamó la atención y aquí acabé. Non sei se despois deste gran inicio xa houbo chamadiña de Iago Iglesias, porque o que distí, non? Tamén pois ten que chamar a atención do primeiro equipo que está facendo a Dai co segundo equipo. Sí, hoy mira, ya entrené con ellos
con primer equipo y nada, estoy agradecido de la oportunidad de poder aprender de ellos, porque la verdad es que el primer equipo tiene un equipazo y eso, muy bien, la verdad. Pregunta Alex Mejias polo chat, pregúntalle que tal cos compañeros de piso. Él es mi compañero de piso. Con él muy mal, con el otro muy bien. Que limpia menos nese piso? Con quen vives? Él es el que menos limpia. E o tema de cociñar, pedides moito comida a casa ou cociñades algo? Nada, hay que cuidarse, que luego si no los pliegues... Sí, señor, como debe ser. Por certo, falaba o teu míster, escoiteino despois do partido contra o Montañeiros, que al mesmo lle estaba sorprendendo a adaptación, porque o Polvorín ao final este verán cambia moito de equipo e que lle estaba sorprendendo a adaptación tan rápida de moitos xogadores, do teu caso, outros tamén. Non sei en canto está axudando Dani Galán en tamén en que ti esteas ofrecendo este rendemento tan bon nestas primeiras xornadas. Pues mucho, la verdad. Al final lo más importante para un jugador, yo creo, para cualquier jugador, es la confianza que te brindan. Y bueno, yo lo sé en mis propias carnes, porque el último año que tuve, los entrenadores que tuve, no tuve esa confianza, no me sentía a gusto, y la verdad es que Dani pues está trabajando súper bien con todos. Encima de los entrenamientos hay un nivel muy alto, en los partidos se ve reflejado y la verdad es que nos estamos adaptando muy bien todos los jugadores. Falamos un poquinho do partido desta fin de semana. Creo que Anxo pode rajar un pouco e dicir, ou está aquí apuntado, que igual o Montañeiros mereceu algún gol. Bueno, a ver, eu vendo o resumo, creo que eles tiveron bastantes oportunidades. Creo que o voso porteiro estivo ben, un partido que se acaba decantando co teu gol, pero igualado canto menos. Sí, la verdad es que la segunda parte sobre todo sí que ya nos costó bastante, sí que no encontramos el juego que tuvimos en la primera, y sí que supimos sufrir, que al final un filial suele ser extraño, pero yo los filiales que he visto y bueno, que he estado, solemos pecar un poco de la juventud, de estar un poco más despistados, pero a mí me ha sorprendido sobre todo estos 4 primeros partidos que el equipo compite y que, joder, que no nos achantamos en Arousa 2-0 perdiendo, y el equipo al final da la cara, le echa ganas, todos corremos, ninguno se ahorra esfuerzos y, joder, los resultados nos respaldan un poco. E que ao final é un gran inicio teu, pero tamén do equipo. Son 8 de 12, aínda sen perder partido, tamén con galos como, por exemplo, Arousa. En partidos, por exemplo, como desta fin de, vendo resumo, que non estive no campo, pero ao mellor cando estás de 12, cando estás nese momento de que a ti che entran as bolas, de que o equipo compite, María, non estar ao mellor tan ben nese segundo tempo, acaba sacando puntos, hai que aproveitar estas xeiras, estas rachas. Sí, al final el fútbol es eso, son momentos, es aprovechar el momento y sí que es verdad que pues ahora a mí en lo personal me entran los goles, el equipo trabaja y al final conseguimos salvar los partidos en este último, por ejemplo, que sí que nos llegaron, nos dieron un larguero y bueno, hay que aprovecharlo y seguir trabajando, porque de verdad que estamos trabajando muy bien. Bo gol, Antón, é bo gol, bo. É que eu sempre chego aos directos sen ver os goles, o sempre, porque tengo que preparar todo. Entón, as miñas reaccións son espontáneas aquí, é un golazo. Hai poucos xogadores. Algo, pero claro, é que collela dentro da área, en unha baldosa, armar o disparo. Si, cargas perna moi rápido, Yo ahí cuando recibí ya tenía en la cabeza la portería y no me lo pensé, la verdad. É curioso, porque lle pegas o primeiro pau. Aquí en Galicia temos a de Nolito, non? A nolitada, que era sempre recorte para fora e pau longo, pero aí metes lle ben pau corto, entra moi ben, é un golazo, a verdade que sí. Sí, eso tuve un excompañero que me lo decía siempre me decía que cuando me metiese para adentro, lo normal es que el defensa siempre alarga la pierna para taparte el palo largo y por debajo de las piernas, y eso, según recibí, es lo que pensé. Dije, le tengo muy encima al central, me la tengo que echar para adentro y golpear palo corto,
y según me la eché para adentro vi que estiró la pierna y dije, por debajo de las piernas, y pues me entró. Antón, que estás vacilando aí un pouco a Jatalín polo chat. Polo da baldosa, que baldosas ten Antón na casa, porque na miña entre o control e disparo son 2-3 baldosas mínimo. Bueno, baldosa XL. Sempre, Jatalín sempre vacilando, Adai. Estamos afeitos xa de que temos aí unha persoa no chat que sempre está metendo caña. De feito, antes fixo unha pregunta, preguntadolle que lle pasou o último ano de Xuvenil División de Honra no Valladolid. É un tema que íamos tocar despois, pero bueno, pa irlle respondendo tamén a Jatalín, non sei que nos podes contar dese último ano. Entendo que un pouco tamén coa espiniña de non poder seguir no Valladolid, non? Que estiveche ali toda a vida futbolística. Sí, la verdad que fue un momento, he tenido en estos 2 años, he tenido momentos muy muy duros, que la gente pues no sabe, pero ese momento fue uno de los más complicados para mí, porque la verdad que yo en Juvenil División de Honor era mi último año, fui el capitán, jugué prácticamente todo, fui el máximo goleador del equipo y yo creía que iba a seguir. La verdad, yo pensaba que me iban a renovar, iba a seguir en el Promesas, pero bueno, por decisiones de arriba, al final yo ahí ya no está a mi alcance y nada, me comunicaron eso, que decidieron pues no renovarme, y la verdad que a mí, pues al final, por el sentimiento que tengo en Valladolid, que es el club de mi vida, he estado desde la primera categoría, que es Alevín de primer año, y bueno, pues me dolió, pero bueno, la vida sigue. Malia esa dor, gustaríache volver nun futuro a Valladolid ou esa porta xa pechache? No, bueno, la vida da muchas vueltas. A mí al final es uno de los sueños de mi familia y mío es jugar en José Zorrilla, pero al final yo, paso a paso, yo me centro ahora mismo en Lugo, que es el club que me está dando la confianza y que me siento súper a gusto y que estoy súper feliz aquí, y yo lo voy a dar todo por el Lugo, no por el Valladolid, que allí no estoy. Que che deixaron marchar, claro que sí, home, claro que sí, cobra factoría. Pregunto aí, meténdome no tema, porque non teño ni idea, coincides no División de Honra algún ano con Borja Fernández? Ou xa non? Sí, yo estaba en Juvenil B y subí un partido con Juvenil A y ahí estaba él, y también hice muchos entrenos con División de Honor, que estaba Borja Fernández, sí. Pa semana toca yo Polvorín, agora que a Dai está centrado no Lugo, toca yo Polvorín visitar os Somozas, este bo inicio, 8 puntos de 12, aí instalados na posición de playoff. Non sei se que ti cando chegas, ademais de esa opción de poder adestrar, poder ter algún minuto tamén co primeiro equipo, se acaba subindo co equipo que dirixe Iago Iglesias, non sei cal se falaba que era o obxectivo deste filial, deste Polvorín, se só formar, se buscar playoff, como é a ambición este ano do equipo de Dani Galán? No, sobre todo eso no hemos hablado. Sobre todo los filiales yo creo que están para formar y para intentar preparar a los jugadores para dar el paso al primer equipo. No está en la cabeza, pero al final, si tienes la oportunidad de estar lo más alto en la tabla, pues es lo que se va a intentar. Pero bueno, al final esto es paso a paso, partido a partido, como dice Simeone, y a intentar sacar los máximos puntos posibles. Miraches algo de onde queda Somozas ou aínda non? No sé dónde está Somozas, la verdad. Coñeces a Rafa Skrig? Sí, joder. Sí. Pois Rafa Skrig ten un vídeo de cando Somozas chegou a segunda B, falando de como é a vila, dos poucos habitantes que tiñan e de que ainda así o equipo estivese en segunda B, que che recomendo encarecidamente antes de visitar ao Manolo Candocia. Bueno. Está en la zona ahora, ¿no? Sí, efectivamente. Por certo, que esa era outra das curiosidades que xa vou desvelar agora, Antón, que a Dai Alcalde ten un canal de YouTube con máis de 3.000 suscriptores, coido que unha canle de YouTube que leva co seu irmán, na que conta un pouco a súa traxectoria futbolística. Vin algún vídeo, oye, hai edición aí, está ben montado, Sí.
Sí, ahí lo tengo montado con mi hermano, sobre todo es porque es un proyecto que surgió cuando, mira, justo fue cuando el Valladolid me dijo que no me iba a renovar, eh, y yo quiero mostrar con ese canal que al final trabajando no sabes a dónde puedes llegar, simplemente los límites los tienes tú mismo, te los pones tú mismo y yo quiero mostrar a los chicos nada, ese proceso de a ver en qué me depara a mí el futuro, pero sobre todo pues documentar un poco las dificultades que he tenido durante estos años, que he estado cambiando mucho de ciudades, he estado yendo de un equipo a otro y que me ha costado adaptarme a los sitios y simplemente es eso. Que Antón ten é do 2004, pero fala como se tivese xa 25, 26 anos e que ao final Pucela, está pensando. a Rioxa... Comunicativamente claro. Notase o feito bueno, pues de dar a mostrar ese contido todo. E de facer a maleta tamén, Pucela, Rioxa, Extremadura, Cataluña, Albacete e agora Galicia. E que claro, está recorrendo toda España grazas ao fútbol. Sí, sí. No creas que me gusta mucho, ¿eh? No creas que me gusta cambiarme tanto, que las mudanzas son un poco odiosas. Las llevo muy mal. A ver si ya me quedo 2-3 añitos en un sitio. En Lugo, non? Agora, que tal Galicia? Ojalá. No top, Galicia, onde está? Pues mira, justamente lo hablaba ayer con mi familia, que es el mejor sitio en el que he vivido. De los 4, vamos, de los 2 años, de los 4 sitios en los que he estado, Lugo me está encantando. Porque es pequeña, pero es acogedora y a mí las ciudades grandes, cuando estuve en Barcelona, me agobian un montón. Entonces, aquí estoy de lo lindo. E ainda lle quedo San Froilán, Antón? Sí. Que máis biche, ademais de Lugo? Así xa pregunta de turismo galego, que, por si lle podemos recomendar algo, sabes? Yo de Lugo, la verdad, he visto el centro y poco más. Ya de ahí no me he movido. Sí que me gustaría ir a Coruña, Santiago de Compostela y todos estos sitios, pero de momento no me ha dado el tiempo. Cando veña a familia, así tes excusa, e teñen excusa eles tamén. Sí, sí. Despois, outra das curiosidades que quería tratar contigo, Adai, é o tema da túa fe, porque tamén polo que amosas ti en redes sociais, coido que eres unha persoa moi relixiosa, e creo que tamén vai un pouco en relación ao que comentábamos agora co tema da túa madurez, pa idade que tes, coido que a día de hoxe é algo estrano que un rapaz do 2004 amose tanto a súa fe, a súa religión. Entón creo que nos falaros un pouco diso e de como é a túa relación tamén cos teus compañeiros, non? Cando poses esas publicacións de pois fe en Dios, etcétera, se hai vaciles, se non hai vaciles, como é ese tema? Sí, al final todo lo que he hecho durante este tiempo con el canal de YouTube también, y bueno, que no escondo que creo en Dios, que no creo que sea nada malo, al revés. Siempre he tenido pues comentarios, las típicas vaciladas, pero la verdad es que me importa poco porque es algo que me han inculcado desde pequeño, mi madre sobre todo, mi hermano y yo somos muy creyentes, yo soy súper creyente, soy practicante y es algo que sobre todo Dios me ha ayudado para seguir adelante, porque ha habido muchos momentos, mismamente este verano, que me he planteado muchas cosas en mi vida, sobre todo con el fútbol, que es en lo que yo he dejado pues prácticamente mi vida, porque yo desde bien pequeño me he privado de muchísimas cosas que la gente no es capaz ni de imaginarse. Yo me he perdido excursiones, me he perdido fiestas con mis amigos, me he perdido poder seguir como el rebaño que todo el mundo, la vida que tiene todo el mundo, que es estudiar, salir de fiesta y todas estas cosas. Y pues me vi este verano realmente en una situación en la que no sabía qué iba a ser de mí y Dios ha sido un punto que me sirve para seguir adelante y sobre todo para tener esa fe en que voy a conseguir mi sueño, que es al final el sueño que tienen todos los chicos, pero yo he dejado muchas cosas atrás y he sacrificado muchísimas cosas que la gente no sabe. Sí, señor. Máis preguntas polo chat, di aquí Alex. É certo que se cuida moito fora do campo. A ver, vive contigo, xa fai a pregunta buscando algunha resposta, non? Digo eu. Sí, yo me cuido mucho. Sobre todo todas las fricadas que veis de
gafas de filtro, de luz y todas esas cosas. O Marcos Llorente Sí, do sí. fútbol galego, Sí. No, hasta ese punto no llego. Pero sí que hay cosas que he probado que Sí. sirven mucho y que la gente no se lo toma un poco a gracia porque es gracioso ponerte esas gafas, pero si te las pones verás que se nota la diferencia. Porque o de salir a tomar o sol en Lugo vai a gustar, vai a gustar estos meses. Sí. Te vou avisando. Aquí el clima es un poco raro, ¿eh? Vamos a entrenar a las 10 con una niebla que no se ve ni vamos, y luego a la tarde hace un sol increíble. Sí. Xa, por tocar todo de Marcos Llorente, de camiñar descalzo sí que o fas ou non? Sí que lo hice en mi primer año, sí que lo hice allí en La Rioja, que había mucho verde, sí que lo probé y dice que es antiinflamatorio y esas cosas, eso ya no lo sé. Ahí no noté mucha diferencia, pero las gafas sí que se notan, os lo recomiendo. Buah, habrá que botarlle un ollo, Antón, habrá que botarlle Sí. un ollo. Preguntaba tamén Nunca Jatalín, mellor dito, xa, nunca mellor dito. Dicía Jatalín, pregúntalle por cantiráns que xogaron con él e que están na Liga de Fútbol Profesional como Álvaro Aceves, David Torres ou Chucky. Sí, con todos he jugado, sobre todo con Chucky. Chucky desde bien pequeño, desde pre-Benjamín, desde la escuela, en el equipo del barrio. Íbamos al mismo, La Victoria se llama, que es del barrio que soy en Valladolid. Y luego nos firmó el Valladolid en Alevines a los dos. Llevamos jugando toda la vida juntos, hasta juvenil, que él ya empezó a ir a promesas, primer equipo, y yo estaba en juvenil. Sí. Sí, señor. Algo máis, Antón? O tiramos aí a clásica? Tira ya, clásica. A clásica de que facemos a todos os protas que pasan por aquí polo once galego, que para coñecelos un chesquiño máis fora do fútbol, coido que a ti xa che coñecemos bastante, xa preguntamos bastantes cousas fora do fútbol, pero non sei, se non chegas a ser futbolista, que che gustaría ter sido de maior, hobbies, cousas que lle poidan sorprender así un poquinho a xente, como é a Dai Alcalde fora do fútbol? Buah, eso me lo pregunto yo, ¿qué haría si no fuese futbolista? Pero bueno, todo tema de salud, de alimentación, de hábitos, de lectura, la gente, bueno, sí que lo sabe por mi Instagram, pero me gusta mucho leer filosofía y no sé por dónde tiraría, la verdad. Redes sociales, a lo mejor por YouTube, sí iría por ese camino a ver si puedo ayudar a la gente, pero no sé. Pois, Adai, 1 millón de gradas por estar aquí connosco neste 11 galego 123, a mellor das sortes para ti e para o polvorín en xeral nesta tempada, e nada, a ver se Iago se porta e te vemos un chisquiño co primeiro equipo este ano. Vale, muchas gracias, que vaya bien, gracias a vosotros. Aí está, Antón, a historiaza, a de Adai Alcalde. Temos os ovos e agora haberá que ir co ximnasio, non? Que dinámico vas hoxe. Hoxe hai que meterlle cera. Home, perdimos un día de contido en redes sociais, hai que meterlle cera. Así que nada, imos falar do ximnasio, temos os ovos, agora falamos do Exalta Centro Deportivo, que é o mellor ximnasio do mundo. Imos ata Pontevedra, Avenida Lugo 6 Baixo, ali, en Pontevedra. Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. E o noso xogador Exalta da xornada é centrocampista, ten 20 aniños, xoga no Clube Deportivo Choco, ele canteirán da Lía, ainda que tamén estivo no Santa Mariña. Espera que mentres estou por aquí colocando a xente, xa está ben, está todo colocadillo, perfecto. Así que bueno contando. Bueno contando mentres así non lle ve de sacar a Antón, que hoxe non viu moi ben peinado. Santa Mariña, que consideralo canteirán do Choco, sendo do ano 2005, xa é capitán do equipo Redondelán, logo de lograr a permanencia, lembremos, o ano pasado nos despachos, pois pretende agora ter unha tempada tranquila na preferente. Esta xornada os de Alberto Rabadán lograron a primeira vitoria do curso despois de 3 derrotas consecutivas ante o Cultural Areas, que en teoría pois é un dos galiños desta preferente sur, desta preferente grupo segundo, e iso que Adri Tielas estivo magnífico, incluso parou un penalti, o sea que poderon ser máis de 4-1, e marcou 2 goles o capitán Alex Graña. Hola Alex, que tal? Moi boas. Moi boas, que tal?
Nos ben, ti imagino que tamén, non? Despois de 2 goles, imagino que moi ben. Pois sí, bastante ben, a verdade é que moi contento coa fin de semana que fixemos, a ver se somos capaces de manter un pouco esta dinámica, e pouco máis. Hai que seguir xogando como estamos, porque sí que é verdade que levamos unhas jornadas, ainda que a pesar de levar 3 derrotas, pois levamos unhas jornadas bastante boas a nivel de xogo, podemos agora materializarlo con unha victoria que sempre ben pa moral. Antes Queda de... moito que lle meta a camiseta, Sí, mete a camiseta aí xa cos coles do club, como debe ser, Claro, claro claro. que sí. Antes de seguir coa entrevista, un pequeno vacile así para seguir rompendo o xeo. Graña é un deses futbolistas que a xente non o sabe, pero é bastante habitual, é un deses futbolistas que marca 2 goles e cando preguntamos en redes quen debería entrar, o propio Graña fala en terceira persoa e di: eu creo que o capitán do Choco merece estar. Está ben iso, e amor propio tamén está moi ben, joder. Claro. Sí, señor. Bueno, falanos un pouco do partido. Asentías cando estaba presentando eu aí cando estaba facendo a presentación de que Adri Tielas estivo moi ben. Foi un 4-1, pero puideron ser máis. Non sei se fostes claros dominadores do partido e merecedores tamén dese resultado. Sí, Adri, xa sabemos, pues leva moitos anos na preferente, e sabemos que ten un nivel moi alto, o penalti pois é unha boa parada, tamén fixo varias paradas que tiveron moito mérito, senón na primeira parte sobre todo podía haber sido algún gol máis, e nada, o partido pois foi perfecto, a pedir de boca saiu todo, a expulsión pois vínonos tamén moi ben, porque ao final xogar contra 10 pois dache esa tranquilidade, por así decirlo. Foi un partido, pois, o que digo, bastante dominado, que o necesitábamos tamén, porque todos os partidos que tivemos ata agora, sobre todo Valladares e Moaña, foron moi locos, no que había moito ida e volta e demais, na segunda parte pois fomos capaces de calmar máis o partido. Eu creo que foi un partido bastante completo de todos. Diz que algún gol máis na primeira parte, pero na primeira parte foron todos, non? O 4-1 foi na primeira parte. Sí. A segunda non podía faltar. A primeira parte, aínda que a maior parte foi con igualdade de condicións, pois creo que foi moito mellor que a segunda. A segunda tamén baixamos un pouco inconscientemente o nivel, que suele pasar. Sí. Eu creo que a primeira parte pois foi de 10, por así decirlo. Iache preguntar que cambiou nesta xornada para refacerse un pouco desas 3 derrotas consecutivas do Choco, xa estabas comentando, pero que tamén é certo que primeiras 3 jornadas do Choco, 3 derrotas, pero ante Lemos, que este ano en teoría moita xente di que vai estar arriba, Moaña e Valladares, que tamén son 2 proxectos que ano pasado, bueno, o Valladares é recén descendido e o Moaña xa vimos a segunda volta que fixo ano pasado, é dicir, dentro do tal, pois igual non eran os rivais cos que este ano presupónse que vai competir o Choco, non? Sí, non sabíamos que o inicio do calendario pois era complicado. Non sabíamos moi ben o nivel do Lemos, porque ao final a primeira xornada viña do grupo do norte e non tiñamos moitas referencias deles. Pero sí, coas fichaxes que fixeron e demais vimos que tiñan un nivel moi alto e ali o demostraron contra nós. Eu tamén considero que é un equipo para estar arriba. E logo contra Valladares, pois para mí é un partido que pode levarse calquera, temos moitas ocasións, a verdade é que estamos xerando moitas ocasións, é algo bo. Foi un partido que podía levarse calquera, é un equipo que tamén, pois, habendo descendido ano pasado, pois, mantendo a maior parte dos xogadores, creo que pode estar arriba tamén. E Moaña, pois, é un partido que se nos va no último minuto, que eu creo que é cousa de que somos un equipo de rapaces, eu sou o capitán con 20 anos e preferente non perdoa, se non sabes cerrar un partido en preferente sabes que en calquera momento pode irse das mans, e así foi. Esta semana pois fixemos que non pasase eso e cerramos o partido ben pronto.
agora vemos os goles, Antón, pero que tiña xusto por aquí apuntado unha pregunta que era sobre iso, que cando fixemos o fío dos cadros de xogadores da preferente, do Choco, creo que era Antón o que decía algo así como que os rapaces tiñan que dar un paso adiante. Ti mesmo estás comentando, non? Que somos dous, se non fuches ti, fun eu. Pois eu creo que fuche ti, que era porque estábamos acostumados a que o Choco nos verán fixera pois fichases de xente experimentada na categoría e quizás este ano pois deixou un pouco máis os xuvenís, que moitos tamén estiveron na división de honra, dar ese pasiño adiante no club, e o teu caso con 20 anos sendo capitán, pois creo que está aí que reflexa un pouco que este primeiro ano hai que ter un chisquiño máis de paciencia co Choco, non? Sí, creo que o ano pasado pois hubo todo, pois non foi un ano bo, así hai que decirlo. O Choco, pois si me dices a principio de temporada que onde íamos quedar o ano pasado, pois eu digo que íbamos a pelear polo playoff, e foronse dando circunstancias para que iso non pasase, e ao final acabas pois descendendo futbolísticamente. Por sorte, pois démonos conta de que aí houve un fallo cocente, salvámonos, pero eso, eu creo que este ano a directiva máis entrenador novo quixeron pois renovar un pouco todo a plantilla. Tan só quedamos 4 xogadores do ano pasado, que eso tamén é algo a mirar de cara a este ano. Creo que este ano é un proceso pois moi longo, ¿no? Que eu creo que estamos aportando bastante, pero si ti a principio de temporada me dices como vai ser pois esta temporada, eu digo que ao principio vai nos costar moitísimo, pero eu considero que o estamos facendo ben. A primeira vitoria, pois para min igual pudo llegar antes, chegou pois na cuarta xornada. Agora ven un calendario pois complicado, pero algo máis asequible, a ver se mantemos un pouco a rachiña. Vemos os goles, Antón. Sí, para algo saquei. Xa sei como son. Home, estes bichelos, polo menos. A ver, pois veña, narraos aí un poquinho, como é? No, bueno, por narrar non me nada, pero gustoume a recuperación que fas de loitar a pelota, despois como sigues a xogada, porque chegas aí o rexeite perfectamente. Sí, ese gol, perdo o balón, digo... Pero eso non digas que non o metín, metín a recuperación. Perdo o balón, digo, este balón non se me pode escapar, e loitei aí hasta sacar o balón hacia adiante. San Moaña fixo un gol similar, chegando ao rechace. Dicen, este non se me escapa, e foi. E despois, o gol de falta, que foi o que nos mandache tamén por Instagram, é un golazo, Este é bo gol, Sí. Sí, eu creo que ese gol o ano pasado non o meto nin loco. Eu non son un xogador de balón parado, eu normalmente nunca tirei os balón parado, pero eu creo que este ano, pois coa confianza que estou tendo grazas ao míster e tal, pois anímome a tirar eses balón parados. Esa pretemporada fixe un gol de falta, aí pois foi xusto na expulsión de Rubén. Teño a anécdota de que o que fixeron a falta, García, que metou un gol tamén, me di tiro eu, tal, e eu dixenlle, tranquilo que isto vai para dentro. Aí foi. A verdade que saliu bastante ben. Todo o mundo decíame polo lado do porteiro, tal. Saiu perfecta. Pon aí un momento, que non quero ser malo, pero pon un momento o gol da falta. Porque se nos fixamos no xogador que pecha a barreira, fai unha especie de plié de ballet. Mira. Sí, é verdad, levanta aí o pé. Acompaña un pouco o balón, Tampouco quero decir... Foi Adri dixe, de feito escoitei, Adri dille, levanta o pé para intentar tapar, pero... Sí, bueno. Fiz un pouco máis por levantarlo e xa. Intentar intentouno. Pa semana, Umia, visitades a Bouza. Este creo que sí que é un pouco un rival máis da Liga do Choco
a priori, que despois isto de fútbol evidentemente a preferente unha categoría igualadísima, pode pasar de todo, pero, bueno, chegades nestas 4 primeiras xornadas cunha dinámica moi similar, eles rabuñaron un empatiño máis que a vos, teñen un punto máis que a vos, pero sí que creo que é un pouco ese rival co que despois desta vitoria, pois ira polos 3 puntos, non? E coller confianza. Sí, a ver, o Umia, ao final, no seu campo, o Umia nunca sabes o que te pode deparar, porque é un campo moi pequeno, no que sempre pois fan o seu traballo bastante ben, é un equipo que traballa todo unido, xunto, e levan 0 goles encaixados en casa, que ao final, pois tamén di que na súa casa van seguir poucos puntos. Entón, a ver como sale, esperemos que pois con esta confianza que estamos collendo rabuñar algo ali, se pode ser unha vitoria, pois mellor que mellor. Mira, pero... Adri Barraca polo chat dixo que o partido entre o Moaña e o Choco que fora un partidazo no Iago Aspas Juncal e que o Choco non levou a vitoria nese campo por Guille López, polo porteiro do Moaña, que tamén estivo rondando 11 galego tanto a semana pasada coido como hai dúas. Sí. E é o que decía, estamos tendo moitas ocasións e a verdade é que os porteiros contra nós, polo menos, estánse lucindo. Facede los internacionais, dicía un adestrador meu. Guille fixo algún paradón, cuidado. Sí. No, que falounos tamén Ángel por WhatsApp que a Bouza está en obras e que... Xon en Barrantes, correcto, sí. Na Senra 2, en artificial, que queren xogar no natural... Eu vi na Futgal que estaba... casi dixo unha barbaridade por culpa de Ángel, podemos dicir eso. Sí, porque remata a mensaxe con info confidencial. Moi ben, pues nada, va por culo. Pois que saibades que en Futgal segue poñendo a Bouza Barrantes, sí, por iso. Pero porque non hai horario, cando haxa horario supoño que modificarán. Modificarán. Unha pregunta que fixo Jatalima antes polo chat, que xa estaba aquí apuntada, é que na División Honra Xuvenil, o que falábamos antes, esa boa canteira que ten o Choco, ti estiveche nese equipo, e se non está errada la preferente.com foron 9 goles, ese ano co Choco máis de 2000 minutos. Non sei se houbo algunha chamada, algunha opción de marchar do Choco, e se a houbo, por que quedar en Redondela? Ti creo que eres bastante choqueiro, non? Por como falas. Sí, eu pois levo no Choco desde cadetes, vin en cadete de primeiro ano, síntome pois un choqueiro, e nada, no segundo ano de xuvenil, pois co Choco conseguimos o ascenso á División de Honra, unha temporada pois increíble. Mantivemos ese bloque, tanto o entrenador como a maior parte do equipo, e conseguimos facer unha temporada tamén moi boa na División de Honra, quedando séptimos. E nada, pois a mí no personal foime moi ben, nunha nova posición, no extremo izquierdo, sí que en verano pois cantei outras opcións, tuve algunha opción de marchar, pero decidín quedar no Choco porque consideraba que o Choco iba a ser un equipo. Que opcións? A ver, contanos aí un poquito. Algúna había, pero de terceira. Había aí un equipo de terceira que podía non se molla nada, Antón, non se molla nada. Nada, quedei no Choco porque considero que o Choco é un equipo que sempre tirou dos da casa. O ano pasado, pois, os rapaces non xogamos tanto porque foi unha situación complicada do club. Este ano sí que estáse tirando, pois, eso, todos somos rapaces. E ao final, pois, o que buscaba o ano pasado estáse me dando este ano. E a intentar manter a categoría e a seguir no Choco moitos anos máis. Que ben quedou iso por reel de Instagram. Antón, teño unha de Jatalín e a clásica. Tes algunha máis ti ou fago esas dúas? No, ti día de Jatalín que vou a engadila cunha frase tamén. Vale, porque Jatalín... Lee textual o que Leo textual. Jatalín di: pregúntalle como ve a cousa que todo o mundo os ve descendidos, se lles afecta ou se lles motiva, e de paso que fale como viviu o descenso do ano pasado, a polémica arbitral e a salvación nos despachos. E de paso que faz unha tesis doctoral. Sí, no, é que a pregunta é... Vamos... Non hai problema. Nada, o que dixen antes, eu tamén a mí se me preguntan
pois a principio de temporada sabía que iba a ser unha temporada moi complicada, que iba a costar pois sacar adiante os partidos, pero eu creo que é máis cousa de confianza, non tanto de... Al final, preferente, os xogadores cúrtense, por así decirlo, ¿no? Saen solos. Non é como outras categorías, pois a mellor máis arriba que necesitas pois sair dunha canteira e demais. Ao final aquí ti non eres xogador hasta que chegas a senior. Unha vez estás en senior, pois necesitas partidos para facerte xogador. Eu creo que nos estamos facendo todos. Eu considero que na jornada 10 ou así, pois xa vamos a ser xogadores todos totalmente de preferente e vamos a empezar a facer as cousas moi ben, porque temos moito pé, moitos, o entrenador pois nos pide que xoguemos, que queramos a bola e demais, e iso pois... E tamén porque, non sei se estás de acordo comigo, pero creo que ir de underdog tamén mola, sobre todo sendo rapaces, sí. Sendo rapaces da casa, ir de underdog mola moito. Sí. Hai un do noso equipo que na típica cena de pretemporada, antes de empezar a temporada, dixo que os que non se suberon ao barco, que agora, se queren subir, que nós non lle deixemos subir. Que non fai falta que veñan con nós. Que xa van tarde. E o do ano pasado que con tensión, non? Tamén imagino o tema do Cented, porque primeiro houve esa polémica arbitral, despois pasou o da aliñación indebida. Claro, o resto de clubs decían contra nós tamén xogou ese rapaz. Bueno, foi un pouco así, ao final decidiu o Fudgal e tivo que ascender a Sarriana para que o Val noutro grupo non acabase descendendo. Sí, eu, pois, vivindo o último partido, te quedas un pouco con esa decepción, non? Porque ao final é un partido que no último minuto tes ese longueiro que acaba entrando, que o árbitro pois non o ve, o línea. Logo, ese fora de xogo de Pardavila, que tampouco está aí moi claro. Claro, quedas no campo pois morto. Se xa estabas morto, pois con iso máis. E nada, logo pasaron as semanas e nós non sabíamos moito. Un día o noso capitán, Iago Vázquez, pois chámanos por videollamada a todos e coméntanos a situación. Nós ao final o Choco quere manter a categoría, evidentemente. Enterámonos de que hai un xogador pois que ten 24 anos e está a xogar con ficha de sub-23. Denunciamos esa situación antes de que pasen os 14 días, creo que, despois xa non podes facer nada, e por iso só podemos obter beneficio nos demais equipos, pois nada, porque xa había pasado o prazo. Grazas por darnos contido todo o fin de temporada. Sí, a verdade que sí, estiramos o tema moitísimo, a verdade que estiramos o tema bastante. Pregunta Robert JVA, preguntándolle se ten máis celebracións para esta fin de que eu creo que xa gastou todas contra o Cultural Areas. Porque é verdad que nos gifs que sube o Choco cando marcas goles, fixecha de Llené dos 3 puntos, non sei se outra máis, non? Era como dúas celebracións, e a de Michu, dúas celebracións diferentes, sí señor. Hai máis vídeos deses ou non? Hai só esos dous de momento. De momento, gústame, de momento. Bueno, pues nada, tiramos ya clásica, Antón, ou tes algo máis? Sí. No, ti lembraste unha vez que fomos a un partido copa Federación Choco, Coruxo, Tempada... Co uruguayo, que estaban os chocoslovacos, teño a pegatina de redondela antifascista na miña habitación aínda, sí, señor. Sabes que teño eu? A entrada para ese partido non foi unha entrada de papel destas, de unha tarxeta... Sí, plastificada, correcto. Preciosa, nada, sempre como anécdota que o club fai as cousas moi ben. Hola aí. Sí, este ano estamos, pois... Os tres que salimos de juveniles o ano pasado, pois estamos no carné de socio, aí estamos os tres. Sí, señor. Ollo que Jatalim trouxo información confidencial para reabrir o tema do Cented, dixo
Preguntádelle quen se dou conta desa licencia sub-23 do Cented e se é certo que o chivatazo sae da Madroa coas conexións con Redondela. Próximamente en Netflix. Bueno. Aí xa non chego. Este Jatalime é tremendo, é tremendo. Pois nada, Alex, a clásica é preguntarlle un pouco a xente que pasa por aquí por Figa coa Bola para coñecelos algo máis fora do fútbol. Non sei se estudas, que che gustaría ser de maior cando colgues as botas, oxalá dentro de moitos anos, hobbies así que lle poidan parecer curiosos a xente, que fas nun día a día cando non estás xogando fútbol. Pois nada, eu estudio ciclo superior de acondicionamento físico. Estive en 2 anos na universidade e me conta de que pois a carreira que estaba facendo, que era recursos humanos e relacións laborales, pois non era o meu. Quería estar ligado máis ao deporte. Estou a facer o ciclo no Monte Castelo, aquí en Vigo. E logo teño idea de facer INEF. Unha vez feita a carreira, pois intentar profesor de educación física ou preparador físico é o que teño máis pensado. Robert, de maior quero ser como este rapaz, sí señor. Alex, 1 millón, grazas por estar aquí en Figa coa Bola neste 11-123. A mellor das sortes e tamén pocho con esta tempada, vale? Unha aperta forte. Aperta pa vos, moitas gracias. Aí están. Ah, claro, que estás ti, Antón, que non estou eu, claro. Que estaba andando a cámara, tremenda. Sí, claro, sí. Tiene que ser a luz do día, a luz solar que recarga a batería. Mira, para que logo digas, vouche deixar hoxe aí, no posto de principal, No, que non hai, aquí non hai principales nin suplentes. Ah, que bonito, como che quedou, claro que sí. Pois aí temos a Alex Graña como xogador exalta da xornada do Choco e a Dai Alcalde, despois de 4 goles nas 4 primeiras xornadas na terceira, como protagonista do bazo da xornada. Agora continuamos co resto do 11, imos rapidamente hoxe porque saímos un día tarde, grazas Movistar. Se queredes deixar uns cartos en Fica coa Bola, cun Prime ou algo estaría genial. Sí, 11 galego da siesta, 11 galego patrocinado por Café Siboney, Veña, ahora clip é para recursos de... Sí. Ah, pero non sei. estás conseguindo cafés gratis a costa de Figa coa Bola e non sabía nada. No, eu que vou mandar a conta de Instagram de Café Siboney, se teñen que non sei. Sabes que me faltou preguntarlle a Dai, se xa lle comentaran isto. Porque puxen a camisola só para preguntarlo e esquecíme de preguntarlo. Xa cho dixen, pois se xa lle comentaran un pouco de Sachar, Lugo e tal e cual, pero bueno, esquecíme, así que agora xa nada. Na porta deste 11-123, Brais Gómez do Sofán, Antón. Sí, o portero do ano 2000, natural de Ponteceso, no Sofán que comezou como un tiro e lle venceu por 1-0 ao Miño, nun partido que, bueno, o certo é que foi duro de ver. Vin o partido, ocasións de gol, o que son ocasións de gol, non hai moitas, pero sobre todo na segunda metade, no comezo do segundo tempo, o Miño creo que é bastante superior ao Sofán e aí pode adiantarse no marcador e aparece Brais Gómez primeiro cun man a man para manter a portería a cero, pero especialmente marca no 87, este é o primeiro man a man que salva, logo marca no 87 Isma Martínez, lateral esquerdo que xogou de extremo e marca un bo gol, e no 90 pasa isto, no 94 de feito. Eu teño dúbidas de verdade, o sea, tive que vela 4 veces para darme conta, para decatarme de que efectivamente toca na cara de Brais. Sí, que queda morto ali. E o colexado indicando a aceno de non perdas tempo. Sí, señor. Si usted se vostede recibise este tremendo pelotazo. É que é un pelotazo, É que porque volea empeño total. Sí. Dicía Jatalín fumada Andrés Álvarez do Gran Peña que parou un penalti no 0-0 entre Gran Peña e Somozas. Tamén estivo moi ben Iago Domínguez. Bueno, tiñamos aí, subín a foto de Emilio de Aquí non hai quien viva buscando a porteiro para este 11 galego e a verdade é que había varias opcións, pero finalmente con esta parada pois Brais tiña que estar neste 11, Antón. Sí, de feito, agradecer a toda a xente que se solidarizou na búsqueda do porteiro porque respostou moitísima xente a esa historia. Diría que tanto Andrés, e que non me quero equivocar, pero tanto Andrés como Brais e outro porteiro que nos dixeron moito. Bueno, mentre o buscas vou poñendo a clasificación da preferente norte. Ordes 9, Val 9, si, di. Mateo Ventura do Tire, dixeronos moito. Mateo Ventura do Tide que lle gañou 3-1 o Portonovo, nunha das sorpresas da xornada que despois comentaremos.
José Ángel Martínez, seu adestrador, que foi candidato a adestrador da xornada. Despois, se non o sabedes, se non estades na comunidade de Caboleira, despois desvelaremos quen foi o gañador da votación de mellor adestrador da xornada. Preferente norte, o Sofán que queda en postos de playoff empatado nese cuádruplo empate na testa, no máis alto da clasificación. Santirso, Sofán, o Val de Narón e Ordes con 9 puntiños. Logo xa Negreira, eso sí, con partido menos, xoga hoxe, non? Ás 8:30 coido que contra a Cidade de Ribeira na Fieiteira. 7 puntos tamén o Victoria. Logo xa Dumbría con 6, Puebla e Cultural Mariños con 5, Pol, Betanzos, Lalín e Burela con 4, Dubra, Sigüeiro e Payosaco con 3 e un puntiño. Cidade de Ribeira un partido menos, o que ten que xogar hoxe contra o Negreira, e Miño, que queda cun esta fin de semana Sofán Ordes, cuarto contra primeiro. Os dous empatados a 9 puntos, e falábamos do Val hai nada de que estaban a un punto de acabar a mesma puntuación que na primeira volta de toda a temporada pasada. Pois agora xa teñen 2 puntos de máis. Efectivamente, o chat de Figa Cabola onte atizaron as arbitraxes, é verdad. Onte houbo bastantes choros pola comunidade de Figa Cabola. Eu non manco. No, eu tampouco. Teño que dicilo porque no, aparte é como o programa do bar dos xoves. No, e é como facer presión, non? O sea, mandas polo grupo non pitan esta man, non sei que, e mandas por un grupo que hai 100 e pico persoas as que lle gusta o fútbol galego, que como para ver se atopas algún árbitro que para a xornada seguinte che pita un penalti, non sei, non. Vamos a ver, é que sen faltar a ninguén son árbitros de... Non vou decir. Básicamente, que non utilice ese grupo para eso, para buscar. Se hai moitas xogadas polémicas, pois eu non teño problema aquí en sacar a pizarra, chamar a un árbitro e analizar con Iturralde González as xogadas polémicas, pero tampouco creo que condicionen moitos partidos de momento que vimos. Non, a verdade é que eu tampouco creo que condicionen moito. Falaba Jatalim de Radu, tamén estivo moi ben, pero home, o Celta deu pena, así que non podíamos meter a ninguén do Celta. Continuamos na liña defensiva. Como sempre, 3 centrais. Pola dereita xoga un clásico da nosa terceira do fútbol galego, José Varela, do Racing Vilalbés, que venceu por 2-0 ante o Noia na Madalena, na primeira vitoria do equipo do Racing Vilalbés, 2-0, cos tantos de Álvaro Herrero e Pablo Trigo. Pero ademais dos goleadores falaronnos maravillas do partido deste clásico, como dicía, do fútbol galego, do cadro chairego, como tanto no carril como no extremo dereito, que xogaría despois. E por certo, coa boa nova tamén, Antón, de que xogou Vérez, que levaba sen xogar dende abril do 2024, así que boas novas tamén nese senso. E como digo, Miguel da radio, que nos dixo que fora dos mellores do partido José Varela. Sí, que botei contas de cantos anos levan no Racing Vilalbés, agotei as tempadas en a preferente nas webs de tal e non sabía se... Mínimo son 12 anos os que leva José Varela no Racing Vilalbés. Non podía seguir dándolle pa baixo, non había máis. Claro, pero sí, nunha vitoria que necesitaba, o cadro da Madalena, 2-0 diante o Noia, portería 0, partido mítico do Racing Vilalbés, que xa, bueno, pois comezar a gañar sempre boa nova e xa está aí enganchado no tren, lógicamente. No tren 2 de arriba, 5 puntiños, é certo que o Montañeiros ainda ten que recuperar ese partido ante o Gran Peña por aquela lesión de Iago López, por aquel golpe na testa. Noia que queda con 4 puntiños nesta clasificación terceira, que segue liderando con mal ya empatar o seu partido ante o Céltica, co picazo tamén do Alondras no campo do Morrazo, con esa sentada que tanto comentamos. A vitoria do Arousa de Gonza Fernández. Por certo, volvendo a preferente norte, hoxe xógase, que non o dixemos, hoxe dispútase o Cidade de Ribeira Negreira, porque o Negreira xogou contra o Textil Escudo, perdeu 2-1. Falamos con Adri na radio, un partido que reles repartiron todo o que quixeron e máis, e que os goles chegan en 2 accións selladas, un penalti, unha xogada a balón parado, marcou Juan de Celia. Así que a volta, sábado ás 6, se non me trabuco, no Suso García Calvo, a volta entre o Negreira e o Textil Escudo, que vai ter que remontar o Negreira, pois ese 2-1 que trae da ida, para poder recibir un primeira división na Copa do Rei, e por iso xoga o martes, hoxe, ás 8:30 na Fieiteira, ese partido da cuarta xornada na preferente norte. Imos co... algo que dicir? No, que o Galla remonta, básicamente, non podo dicir outra cosa. Mañá hai Copa Federación, por certo, que estamos a martes, pero sí, mañá hai Copa Federación entre Bergan e Ourense, pois outro equipo que vai a recibir a primeira división na Copa do Rei. Bergan Ourense, non sei a que hora hai, creo que as 7 ou algo así. Non o sei. Centro da zaga xoga Gael Alonso do Andorra, que está sorprendendo a propio Estrano, Santón. O Kaiser de Teis. Aí está. Mira, este tipo creo que, bueno, é un... Este tipo, compañeiro, xornalista. Este tipo teño que cuidar un pouco máis a linguaxe. Sí, dedícase ao scouting sobre todo da primeira e da segunda división.
Sí, pero que lle flipou o que fixo Gael Alonso porque mira as estatísticas que mostra, 21 accións 21 defensivas, 10 despexes, 6 intercepcións, 4 tackles e 5 de 6 duelos gañados. No Sardinero, nun partido que gaña o Andorra 1-2, no que marca Lautaro, que por certo tivo outra oportunidade tremenda para marcar 2. Un gol anulado tamén. Tivo un gol anulado tamén e despois ten outra. Lautaro marca o primeiro de penalti, despois empata o Racing e 4 minutos despois xa volve a marcar o Andorra e bueno, o Kaiser de Teis, como di o propio Andorra, aquí o temos no Chío, o Kaiser de Teis, pois que caeu de pé, despois de sair da canteira do Celta, caeu de pé neste Andorra, e un Andorra que está terceiro na segunda división. É tremendo, é tremendo. 14 puntos, espectacular o inicio de temporada do equipo de Ibai Gómez, que me gustou moito, vin en TikTok, saíme en TikTok a charla post partido de Ibai no Sardinero, que lles di empeza a charla e di cortita de pé, grazas, enhoraboa, grazas e parabéns, dá gusto vervos competir, non sei que, ser espectaculares, pero en plan típica, vamos a ver, é unha típica, dura 30 segundos a charla, de verdade, pero é calquera grupo de amigos en calquera situación o que di, o sea, un fenómeno. A ver, é que moi novo e ademais estivo moitos anos xogando fútbol profesional, entón tamén ten un pouco esa xerga, non, de colegueo cos seus xogadores. Por certo, o Depor líder, malia o empate ante o Eibar nos últimos minutos, o Depor líder nesta segunda división. Dime, que a ver, que tens aí unha adivinanza para min. Non o sei, vin o guión e non sei como se chama o acompañante de Gael Alonso na zaga do Andorra. Non o sabes, Non o sei. Non o coñecía, A verdade é que non sigo moito Andorra, pero fíxome bastante coña que outro central do Andorra chámase Bomba. Bomba! É unha defensa que é a bomba. Sexual. Jatalindi, vaya centrales ten a canteira do Celta, ademais das que suben arriba. Marcharon xente tipo Barcia ou Gael, toda a razón do mundo. Eu, sinceramente, o de Gael non o entendín moito. Non o entendín demasiado. Vale que o outro ano no filial non o quería, pero non sei, un pouco casos Sicas Losadas, ese tipo de cousas, pero bueno. Ese outro tema agora está no Andorra, está rendindo a moi bo nivel o Kaiser de Teis. Pecha defensa, seguimos cos centrais do Celta. Joel López, do Celta Fortuna, central lateral, non? Neste partido xogou lateral, pode xogar en ambas posicións. É unha moi boa nova tanto para o Celta como para el mesmo, evidentemente, despois da lesión que tivo, Antón. Sí, bueno, todos os que pasamos por esa lesión creo que nos alegramos moito de que a xente que se dedica a isto profesionalmente pois que lle vai a megas cousas. Sobre todo porque na entrevista post partido, ou na rolda de prensa post partido, creo que foi, mellor dito que entrevista, valora moito todos os malos momentos que pasou no senso de que non esconde que lle doe o xeonllo, pasou pola triada, que é rotura de cruzado máis dos dous meniscos, que non esconde que lle doe o xeonllo, pero que como a todos os que pasaron por esa lesión, é que un día malo durante a semana de moito dor non ten que impedir o proceso de recuperación, que sempre vai a ter que convivir co que ten, coa lesión que ten, porque é unha lesión moi grave, e aí está o tipo decidindo un derbi diante do Club Deportivo Alenteiro, marcando 2-1. Nesta acción, esta imaxe dada a volta de esquerda a dereita, xa sabedes, se marca coa zurda ese remate cruzado, e que ya 3 puntos o Celta Fortuna, que comezou moi ben a tempada, comezou cun empate a Celón Zamora, logo perdeu en Barreiro contra Guadalajara, creo que fora, e agora, pois, 3 vitorias consecutivas desde 15. A vivir. A vivir, e a seguir competindo. Filial que, como dicía Dai, falando do seu polvorín, pero podemos aplicarlo a este Celta Fortuna, empeza a competir os partidos en Primeira Federación máis como un equipo que leve 15 anos na categoría que como un equipo filial. Malia a xuventude que ten, está segundo clasificado agora mesmo, o Guadalajara, que foi quen lle gañou, é a revelación sen dúbida desta Primeira Federación como recén ascendido, mesmos puntos que Racing e que Celta Fortuna. Por abaixo tamén tivemos outro derbi que era o de Pontevedra Ourense Club de Fútbol, mellor dito ao revés, Ourense Club de Fútbol Pontevedra, un partido moi bronco, por non dicir outra cousa, cunha expulsión, puido haber outra tamén de Amin. Para min hai un fora de xogo no segundo penalti, incluso o dio o propio Rubén, que é contraproducente o tema do VAR, que por certo non o dixemos, pero o FVS non funcionou en Barreiro, na primeira parte. Na primeira parte, ou seja que... Na primeira parte non funcionou e quería utilizalo o Celta Fortuna para reclamar unha vermella, era? Sí, coido que sí. Na segunda parte sí funcionou, e foi como o Arenteiro empata o partido por un penalti que en primeira instancia non asubiu o colexiado, que sí que é penalti, pero que gastou a tarxeta e sí que había VAR, porque había cables, que isto xa pasou no debut en Espiñedo do Arenteiro, que estaba facendo partido para a Radio Galega, que na primeira parte non había,
contra Unionistas fora, e na segunda parte sí había VAR. Entón, bueno, pois isto é unha cousa. Estou bastante de acordo co que dixo Freddy, Sí, un segundiño, porque Manu deixou o Prime pero non saltou a alerta, así que moitísimas grazas por apoiar o proxecto de Figa coa Bola e a seguir dándolle duro, moitísimas grazas. E despois, o que comentábamos, dixo Freddy dixo que era inxustísimo que se na primeira parte non funciona, na segunda poida empregalo o Arenteiro ou o propio Celta Fortuna. Se na primeira non funcionou, non podes empregalo na segunda. E despois, dixo Rubén que ao final o que prima a xente, o que quere ver a xente é espectáculo. No partido do Pontevedra un ciclo de fútbol houbo que xa, bueno, na maioría as prolongacións son de 17 minutos porque se tardan moitísimo en revisar todo. E despois, por exemplo, hai unha acción de Miki Bosch que piden dende o banco do Ourense Club de Fútbol revisión por challenge e como perita toda a acción e acaba en falta. É dicir, non é nin penalti, acaba en falta a prol do Ourense Club de Fútbol. Porque tiñen que revisar todo e digamos que rearbitrar para o final, pero o VAR da Primeira Federación non entra nos mesmos casos que o do fútbol profesional. Por iso digo que e cando o pides, unha vez que o pides, revisan toda a xogada e se, por exemplo, no curruncho anterior, un minuto e medio antes, houbo unha patada de cartón vermello ou de falta, pois acaban rearbitrando e pitando esa falta. Por iso de Miki Bosch. Pero bueno, despois, por exemplo, escoitas a Dani Yacer que di que o Ourense de Fútbol leva o 40% da tempada cun futbolista menos. Pois, home, visto o partido do Couto, tamén é certo que o céspede está como está, pero visto o partido do Couto, a ver, ata certo punto é normal que leve o 40% da tempada cun futbolista menos, porque repartiron sobremaneira. É certo que non estou sendo objectivo porque son do Pontevedra, vale, iso sabémoslo todos, pero ainda así, entre a min e Gerín, mi madriña. O VAR da Primeira Federación é horrible, non teñen cámaras boas para ver as xogadas e iso de revisar todos os goles é unha perda de tempo. Sí, no, e logo está o tema dos foros de xogo. Os foros de xogo que son? Claro, porque ti vas a revisar un fora de xogo, non podes. Vai a ser sempre a opinión do árbitro asistente, porque non hai cámaras, e como non hai cámaras, non hai liñas, entón... Eso foi o que pasou no segundo penalti do Pontevedra, que coido que fan sobre Brais, se non me trabuco, ou é o que marca Brais. É o que marca Brais, o segundo marca Brais. Nese penalti... Fan 4 penaltis sobre Brais a Belenda esta tempada. Sí, vino o dato aí de Peter. Nese penalti, antes de que se faga o penalti, hai un fora de xogo para min, porque... Toca coa testa un futbolista do Pontevedra, prolonga e para min o que recibe antes do centro está en fora de xogo. Que pasa? Que cando revisan se hai fora de xogo ou non hai unha cámara que lle poña un zoom. Entón non saben se realmente o xogador do Pontevedra prolonga ou non o balón. Entón non pitan fora de xogo. É o que di Rubén en rolda de prensa. El cree que é fora de xogo, pero non hai cámaras para revisalo. Entón, que sentido ten? Un día non funciona, outro día non hai cámara. En certos campos sí, en outros non. Unha cousa que xa low cost e outra que xa isto, non sei, que a Kings League era máis seria. A carita, macho. A Kings League era máis seria, macho. O gol de Ourense anulado no estadio non nos enteramos do que pasou, se fora de xogo, se fora falta anterior ou que, bueno. Fútbol, Primeira Federación. Dixemos que non nos íamos a enlear e ao final enleámonos, claro que sí. Centro do campo, o carón de Alex Graña xoga Toti Alonso do Valladares que venceu 1-2 en San Pedro ante o Vilalonga, un Vilalonga que non termina de arrincar na preferente sur, saltan as alarmas igual que as do Porto Novo e o Valladares que segue aí arriba con 2 goles de Toti Alonso venceu neste partido en San Pedro. Aí temos 2 míticos, o gol de Rodri, o Jato de Ortoño, Ever, o capitáns dos dous equipos, e imos ver xa de paso, bueno, que ben o pasamos, por certo, con Toti no son do camiño, Antón? Pasámoslo claro, con todo o equipo de amigos do Valadares. Claro que sí. Non golpe de autoridade dos de Ita, e imos ver os 2 goles que marcou Carlos Alonso. Este o primeiro, hai un saque dentro do curruncho e aproveita o rexeite para marcar o primeiro. Este é o segundo tanto, recibe aí no centro do campo, controla, xírase ben e sen pensalo, botalle antes a Rodri, coido que dificulta moito que poida parar ese envío, entra pegadiño o pau, é un golazo de Toti Alonso que marcou os 2, merecía estar evidentemente neste 11 galego 123, ademais, corríxeme, pero eu creo que xa tamén superou unha lesión bastante dura o ano pasado cando entrou no 11 fora por un motivo similar, porque entrara despois de estar bastante tempo lesionado. E mira, este ano no regreso do Valladares a preferente, pois sendo un home importante no esquema de Ita con estes 2 goles. E o que dicíamos, o Vilalonga leva un punto, sí. En 4 partidos, un Vilalonga que, bueno, este verán fixo
fixo un bo esforzo por facer un equipo competitivo para estar arriba e tentar regresar cando antes a terceira. Bueno, queda moito. Queda moito, evidentemente, queda moito, pero as alarmas están encendidas igual que no Porto Novo, que tamén fixo algo parecido, ademais, con moitos trasvase de xogadores do propio Vilalonga a Porto Novo, e aínda así tampouco arrincan as cousas de todo ben para o equipo de Minso. E o Valladares que está líder nesta Preferente Sur despois da derrota da semana pasada, pois 9 de 9 igual que 9 de 12, perdón, igual que o Moaña no máis alto da Preferente Sur. Non sei se hai algo que queres comentar, Antón. Que mañá xoga o Valadares tamén, a final da Copa de Vigo, edición número 91, diante do Racing de Castrelos, non menos cuarto da noite, así que moito partido entre semana. Temos nesta semana de principio do mes de outubro, Sí, señor, non coñecía ese dato, Sacáchelo da manga ben sacado, Sí, que tiña bastante ganas de que rematase en setembro, verdade. Engancha, ides a final de Copa de Vigo. Sí. Sí. No. No, vas a Vigo, pero vas a Vigo e ao final tomarás copas, pero non creo que vayas a final da Copa de Vigo. No, mañá a ver que facemos, non creo que vaya tampouco a no, que se o xoves, non é nin mañá, sí, non é nin mañá. Mañá temos moitas opcións, Mira, hoxe que podemos ir a Ribeira, mañá que podemos ir a Carballo, ao Bergan, ao Ourense Club de Fútbol, a Copa de Vigo, tal, non sei que. Ao final sempre hai cousas. No, teño lío, non Eu podo. estou co xeoño a voltas, como yo. Claro. Enganchando neste 11 galego xoga Noela Sánchez, Antón. Seguimos en Vigo, Seguimos en Vigo. Boas rapaces, di Marcos Piedras. Que tal, Marcos? Moi boas. Parabéns polo currazo antes de nada que vos pegastes en Stuttgart e por todo o que estás facendo. E gracias por pasarte por aquí, evidentemente. Derbi duro ese de Castrelos Valladares, home. Aí tibias de sombreiros, por suposto. Chegou o jefe, aí está Jatalim. Noela, as Celtas, que están líderes na segunda federación femenina, Antón. Sí, bueno, primeiro que isto é unha trampa, a primeira do 11. E ten mérito facer a primeira trampa do 11 de medio centro ofensivo, quero dicir... A ver, xogou de extremo dereito, a ver, claro. No? Tampouco xogou xogou de pola extremo dereita. dereito e extrema dereita e está neste 11 por cuestións logísticas de medio centro ofensiva despois de ser, pois, a mellor no vitoria de as Celtas diante do Atlético de Bilbao B por 3-2 foi, non? 3-1, non? Coido. 3-1 foi, 3-1 para que o equipo de Vicky Vázquez sexa líder en solitario. Que fixo? Fixo de todo. Marcou un gol, pero que antes de marcar un gol tivo primeiro no minuto 7, despois tivo unha xogada sobre a media hora de xogo en banda dereita na que tamén está a piques de facer as Celtas o primeiro tanto do partido, logo marca o que sería 2-0, quero dicir, fixo un partido moi completo, segundo podemos ver por aí entre as contas de actualidade que seguen as Celtas e tamén a crónica que hai extensa no Faro do Vigo. E en Atlántico, sí, as crónicas de Faro e Atlántico que están moi ben, a verdade. Sí. Por recoñecer tamén o chollo. A clasificación, Sí, as Celtas 12 puntos, despois temos o Deportivo Abanca B que venceu ante o Real Avilés pola mínima con 10 puntiños tamén, en onde están malas cousas en o Atlético Vilalonga que está na derradeira posición cun só punto nesta segunda federación femenina. Temos o gol de Noela, pasa que... Pero este momento, bo calendario ten as Celtas agora porque mira, a semana que ven visita ao Racing e despois ao Derbi. Bueno, a ver, bo calendario exixente, non? Bo calendario en canto a atractivo, non? Claro, en canto para as máis de 700 persoas que había na Madroa, por certo, que claro. hai moito vacile, moito pique en Twitter entre Celta e Depor polas asistencias dos equipos femininos. Na Liga F o Depor Abanca pique en calquera asistencia, quero dicir, podemos sacar o do Cadete B que vai a haber pique. Sí, pero bueno, aquí neste caso as categorías non, Liga F, segunda federación. É certo que a Celta se acaba de empezar e que pois probablemente teña equipo de algunha categoría superior ou polo menos algunha xogadora de categoría superior. Dicía que temos o gol de Noela, pero a famosa frase que a frase que fixemos famosa en Fica Cabola de hai que intuílo, pois este hai que intuílo sobremaneira. É un centro dende a parte esquerda e eu a verdade é que non a chego a ver nin con que remata. Creo que lle mete aí un poquinho a perna esquerda, case que a punteira. Sabemos que na Madroa había máis de 700 persoas na Madroa que festexaron o gol. Que me fixen que... Fíxate, no da grada que casi tira a gorra celebrando o gol, Fíxate a gorra branca, aí, de pé, epa! Ui, sí señor. Sí, pues aí está, o gol de... hai que intuílo, pero é bo gol. É bo gol. O gol de Noela que lle serveu para estar neste 11 galego da xornada. Calidad top, bueno, é a calidade que atopamos. Banda dereita, volvemos a Preferente Norte para falar de Suso Lata do Ordes, Antón. Ordes que é o novo líder. Cuidado, non nos agapamos, Hai na cuadro primeira xornada dixemos que nos gustaba o equipo de Peri e de momento
Non o gafes. No, xa pasou un mes de competición. Vale, agora xa é ingafable xa, non? É ingafable. Foi en modo Celtarra, non de xornaleiro, que se me viu en Alemanha. máis que en modo Celtarra, creo que fuches en modo pásalo ben, que é totalmente lícito. A ver, Jatalim, entre ti e eu, fun en modo Oktoberfest. O mércores fun a Múnich a beber cervexa como un auténtico animal. Feito, os xoves case non chegas ao partido. O xoves case non chego ao partido porque tiven que esperar pola miña prima que saía ás 5 de currar. En Alemania hai estradas sen límites de velocidade, pero ás 5 sai todo o mundo de traballar, eso era inviable. Estivemos 3 horas retidos. A cervexa estaba boa, a ver, ali din moito que se tardas en beber que se quenta, entón que non lles gusta, pero claro, pides un litro así, tens que bebela. Bueno, total, que colle unha moña criminal, unha resaca no partido criminal, e o Celta non fixo absolutamente nada, montei un reel e volín pa casa, tampouco moito máis, o sea, Celta. Xa vas a facer máis, xa fixeches máis do que vou facer o xoves. Pode ser. Non me mirei e marchei dali desolado, non? Porque, a ver, tamén TQHT estaba na zona de prensa e eu, pois, por sorte, puiden mercar unha entrada a un abonado do Celta que non podía ir ao partido, que tamén houve moitísima lea en Twitter por iso. Nos pedimos entrada porque non nos daban acreditado. E había xente protestando porque non fora outro abonado do Celta. Pero vamos a ver, si se sortearon, os abonados do Celta non piden ese... O rapaz levaba 3 días vendendo a entrada. Se algún abonado do Celta quería puidera comprar, ya mercaría ya, pero non ya mercaba ninguén. O rapaz ia perder os cartos, entón merquei ya eu e fun eu. Tampouco non lle vexo problema. Caeume un hate en redes sociais criminal. Eu animei o Celta e berrei como se fora un Celtarra, como di Jatalim. Así que é o que... A ver, que non é doado a combinación de chegar a Stuttgart. Eu, bueno, xa sabes que quero ir ao viaxe a Belgrado por moitos temas, non só polo Celta, temas baloncestísticos de Euroliga incluídos. E obviamente tentarei comprar a entrada, mercar a entrada antes de ter os billetes de avión, non che digo outra cousa. Sodes do Celta os dous, xoves ven algún a Vigo, Antón seguro. Antón dixo que vai, pero non tontería, onde está o problema? Eu tampouco vexo. Eu ser son do Pontevedra. A partir de aí... Eu lo compro. E a partir de aí xa falamos. Suso Lata, do Ordes Preferente Norte, ese Ordes de Peri, que como dicimos é o líder da Preferente Norte, é certo que no cuádruplo empate que vimos antes o Val de Narón, que volveu gañar, por certo, na Coruña ante o Victoria 1-2, Santirso 9 puntos, o Fan tamén 9 puntos do que xa falamos co porteiro Brais Gómez, e temos que ver o que fixo Suso Lata, Antón. Bo gol, o primeiro gol é un escándalo. Porque a ti gustouche moito Cano, o túnel da asistencia e a min a reviravolta, A ver, o túnel é moi bo, E despois... Mira ese tac, e despois... Boh. A ver, é bo gol, a verdade que sí, é bo gol. E aí, eso sí que é unha baldosa, Jatalim. Despois, o segundo, hai que intuílo, porque a cámara, vamos a decir que queda 15 segundos enfocando, digamos que a área do Ordes, cando o balón está xa no 2-1 que vedes diante do porteiro do Lalín, e claro, pois dá asistencia para ese segundo gol, por lo tanto, gol, asistencia, gañarlle o Lalín, e líderes, creo que ten máis que dabondo os motivos para estar no 11 galego, 123, que podía ser 11 galego, como se chamaba este programa mítico de televisión española de 280 e 90? 1, 2, 3. Claro, claro, un galego, 1, 2, 3. O ex do Bizoño, Suso Lata, que xa xogara moitos anos no Ordes e que regresou esta tempada para ser diferencial, como demostrou esta finde ante o Lalín, con gol e asistencia 2-0. Dixo o Marcos que tamén estaba nos seus plans ir a ver o partido de Euroliga, así que se imos a Talí, pois podemos xuntarnos. Encantado. Cerveza Serbia e... Ya, pasalo ben. E deporte. Efectivamente. E quedan os dos dianteiros, o primeiro deles tamén da Preferente Norte, Dani García do Pol, que conseguiu a primeira vitoria con 2 tantos do San Cibrense de 19 aniños. Dani García, que lle permitiron os de Ramón Labrada, o Superpol SG, sumar a primeira vitoria do curso 2-0 ante o Burela. Imos ver os goles. Antón, cordáchelos ti. Sí. Este é o primeiro. Sí. Boa definición, o primeiro toque, Sí, parece que non vai chegar, que vai chegar antes o defensor. Finalmente. Contrapea o porteiro, e bo gol, e o segundo encántame. Asistencia de Gaviliz, que non sei como non é o porteiro deste 11, solo por isto. Asistencia, bota o balón. Bota dúas veces, Sí. A zaga do Burela xa lle vimos este ano contra o Santirso co hat-trick de Segade, vimos un par de cousas. E por certo, vacile de Julio Camba, que patentou Dani García o control coa faciana, O control coa faciana, aquí o temos, mire, ¡Ey!
Ei, Eu deses dou ei, uns cantos, Sí, sí. É bo gif, É bo gif. Se pos en cámara rápida, bo meme, a verdade. É bo gif. Os 2 goles de Dani García e o control coa Faciana para estrearse esta tempada no 11 galego, que decía, os 2 botes aí, bota unha vez, bota outra vez e lle cae a Dani ainda así, que por certo faino ben, faino ben, ten algo de fortuna porque toca no porteiro, pero faino ben, boa definición coa perna zurda. Como vedes no marcador, imos 79-0-4-1 no partido. Entón, bueno, hai que xustar. Hai 41-50-0, pero bueno. No, é que non entendín o que comentaste. Da igual. No, o marcador que estaba mal, pero non pasa nada. E pecha, como non, este 11 galego 123 tiña que pechalo el. Molaría ter falado con el tamén. Molaría ter falado con el. O hat-trick de Bill Ensongo do camerunés, que é outra das sensacións deste inicio de liga na segunda federación neste caso, que o Pichichi, que marcou 3 goles para que o Fabril siga invicto, 4 de 4 vitorias, e marcou el os 3 tantos, é certo que 2 de penalti, pero bueno, mira o minuto do último penalti, no 98-40, e podemos ir vendo tamén os goles, Antón. Dianteiro equipo camerunés. Equipo de moda, este é o primeiro, a un lado, portero a un lado e outro... Ele diestro, ele diestro, está dado a volta tamén por tema copyright. Ainda que deron o partido no YouTube do Racing, pois por se acaso mellor prevenir que curar, como se di. Este gol gustame moito, porque de Loitala e a definición é moi boa. O mellor deste gol eu creo que, mira, xusto aquí, cando vai disputar despois do bote, dai un toqueciño coa dereita, neste caso, pois está dado a volta, que creo que é o que lle fai gañar a disputa, mira. Pois igual non. A mí o que me gusta é a definición, porque que se lle queda o balón atrás e aínda así arma a perna e cruza moi ben. E aquí, pois mira, a man. Bueno, a man hai que intuíla tamén, a man, non sei eu. Sí, é man. Ese o penalti no 98 para o 2-3, casi o saca o porteiro, mira que voltereta, espectacular. Despois salto, pumba, mételle voltereta e salto. Que carisma. Sí que é man, Pasa que o plano... É que non se ven, non se ve, pero é man clara. Tendo en conta como protestan os futbolistas do Fabril. 4 de 4, que animalada. Este Fabril de Manuel Pablo con Bill Ensongo como protagonista, dianteiro camerunés, que xa hai xente pedindo para ter algún minutiño no primeiro equipo. 4 de 4, 10 goles a favor, 3 en contra. Está o Real Ávila aí, que xa fixo moi bo ano. Sí, bueno, eu do Real Ávila que non o entendo, pero bueno, aí está. No, porque tampouco xa non entendía a tempada pasada e agora pasa un ano máis e aínda sigo sen entendelo. Efectivamente. E aí está, 12 puntos, 4 vitorias tamén para o Ávila. Sarriana 6 puntos, que remontou ante o Sámano 1-2, Bergantiños 5 puntiños, Coruxo 5 puntiños, que empatou co gol de Borja Marchante nos últimos intres de partido. E despois está a Unión Deportiva Ourense cun só punto. Non lle está sorrindo a fortuna a Unión Deportiva Ourense. E ademais houbo bastante lea no partido. Bueno, no Galicia en Goles tedes aí a acta no que o colexiado di que tivo que pedirlle o capitán local que lle abrise paso porque había unhas 100 persoas do equipo local, bueno, persoas por dicir algo, que saltaron ao campo despois do partido a agredir os seareiros da Unión Deportiva Ourense. O propio Borja con Carlos Julio conta en Fútbol en Galicia que lle tiraron pedras ao autobús e que, bueno, en fin, importante. 18 euros por o partido nas pistas do Almántico, 18 euros, e don Javier Orbán, o presidente, eu vou nos pagar, nin pases nin eu vou pagar os 18 euros, que teño que ser exemplo, así que exemplo sí, pero tamén é certo que hai que ir gañando, que de exemplo de fútbol popular non se vive moito, hai que gañar os puntos. Pero atracado tamén. Sí, hai un penalti aí, No, sí, pero non son en termos futbolísticos, senón tamén en 18 por 200 persoas, canto é? Sí. 3.600 pavos. Atracada boa, non che pitan un penalti, tiranche pedras no autobús. E marca no 97. Menos mal que todo volve, xa volverá. Como vai a chegar tamén seguro o primeiro triunfo, vou o domingo Couto. Que pode ser, todo o que acabo de decir pode ser moi bo se gaña a Unión Deportiva Ourense, pero sabes contra que xoga a Unión Deportiva Ourense este domingo, non? Contra o Ávila. Así que, bueno. Gafada de manual. Non entende o do Ávila e vai chegar a primeira vitoria. Nada, 0-3 e pa casa esta fin de semana. Aquí está Antón Vieites gafando como sempre. Pois así quedou o 11 galego número 123. Brais Gómez na porta, José Brala, Gael Alonso e Joel López na liña defensiva, Alex Graña, xogador de salta de xornada, de Toti Alonso no centro do campo. Unha banda para Suso Lata, outra para Dai Alcalde, protagonista do Bazo de xornada. Engancha Noela e arriba Bill Ensongo e Dani García. E pasamos agora. Mira, aínda me queda un 43% de batería, Antón. Levamos 1 hora e 20 de stream. Ten que ser a luz
A luz Pode ser a luz que a cargue máis, sí. solar. Pode ser a máis. No, a ver, tedes prisa, eu quería ir a dormir antes de adestrar, a verdade. A ver, non presa. é presa, pero Vamos un día tarde, hai que xerar claro. contido entre semana, xa tiña que estar subido isto onte a noite. Pola noite sempre estás máis vivo, non? Sí. Para debatir, para discutir. Tivemos unha discusión cando foi o domingo, non? O domingo quedamos falando ata as 3 da mañá discutindo de cousas máis estúpidas. Entón pola noite sempre nos hai máis. Hai que xogar o FIFA, Catalima, hai que xogar o FIFA. Hai Champions tamén pode ser Bueno, pola Champions. Interesa máis a Euroliga, que hai partidos en xogo ás 6 da tarde. Xa. Xoga o Kairat Almaty, é verdade, que é o rival do Madrid hoxe, en fin. Adestrador da xornada, aí está Antón, pero que non sei porque non estou eu. Para un día que teño batería, déixame poñerme por aí. Pero fixeches... Sí, fixen porcentaxe, flipa. Claro, porcentaxe pon a WhatsApp só, non? Non a pon. Pero fixeches moi ben, A ver, moi ben. Deixame un segundiño. Non sou capaz. Pero volvemos aquí. Xa desvelei quen era o adestrador, pero bueno, non pasa nada. Pues sí, agora podo falar eu 2 minutos do partido, que Paco este na... Sí, agora nos contas un pouquiño como foi o partido no Salvador Otero, polo que Luís Carro é adestrador neste 11 galego número 123. Aí está, vale. Os candidatos eran Gonza Fernández do Arousa, José Ángel Martínez do Tide e Luís Carro do Céltica. Luís Carro, que creo que é o primeiro adestrador que se ha elixido despois de empatar, non de gañar, pero tamén é certo que lle empata o Compos. E tamén é certo, segundo dixo Antón Vieites, que o Céltica na primeira parte merece máis e que incluso puido gañar o partido o Céltica. Os votos na nosa comunidade de WhatsApp, tedes a ligazón nas nosas redes sociais. Ali podedes votar todos os luns polo adestrador da xornada, podedes enviarnos vídeos, fotos, todo o que querades ao que reaccionemos neste 11 galego, e os votos foron así: 63% dos votos para Luís Carro, 26% dos votos para Gonza Fernández e 11% dos votos para José Ángel Martínez do Tide, que lle gañou 3-1 o Portonovo. Antón, o partido. Nada, primeira parte moi superior ao Céltica. Sí que é certo que seguiu Compos como fora habitual nas 3 primeiras xornadas, saída forte, tentando marcar nos 10 primeiros minutos de partido, tivo unha oportunidade que non entrou, e a partir de aí colleu o Céltica o dominio do encontro, e a primeira parte, para min, é para 2-0. Porque mete un golazo escandaloso a Adri Rodríguez, te delo na conta un xogo como un dos goles que podíades escoller como mellor gol da xornada. Un gol histórico tan histórico que casi non o vexo. E logo case non. Quita careta. Igual que sacache na entrevista pos partidos sacou Antón algo que nos conta Santi Figueroa en privado, que é que Secho é o seu adestrador. Entón vai o Antón e o sacou unha entrevista que lle fai na radio, e despois houve aí un medio pique despois, de marcha Santi Figueroa do meu carón, mira Secho, e o primeiro que lle di, preguntaronme se van a suspender, sí. Pero non se lo digas. Efectivamente, pois agora acaba de facer o mesmo. No, vou facer eu o mesmo. Outro día, xogando a Play Santi Figueroa, Antón confesou que o gol de Adri non o viu. E entra na conta de Twitter do xogo e di: "Mima, que golazo", non sei que. E di Santi: "Pero a ver, este tío foi narrar o partido para Radio Galega e non viu o gol de Adri". Madre, que manda truco. Imagina o latigazo que lle meteu o de Adri Rodríguez, que despois ten unha oportunidade de Nico del Río escandalosa para 2-0, que saca Kiko na mesma liña de gol. Chegamos ao descanso coa esa sensación de que o Céltica se está a comer e a merendar ao Compos, tras a reanudación, penalti por man de Adri Rodríguez e gol de Mateo Arellano, e pouco máis no partido. Compos con moito desplazamento outra vez de xente. Foi, xa non é, Jatalín. Na pregunta Jatalín se Adri é nutricionista do Celta do primeiro equipo. Eu creo que foi nutricionista do primeiro equipo con Copa. E eu creo que ele agora, cando falamos con ele ano pasado, que estivo de Exalta, eu creo que ele dixo que curraba pola súa conta, non? Que tiña unha empresa ou tiña algo... Igual me equivoco, igual me estou tirando unha tribla, pero creo que xa non. Estivo no Celta, pero xa non. Continúa. Bueno, que tivo algunha oportunidade de plata para gañar o partido Compos, non o fixo, e para min o empate non é que sexa moi xusto. Para min igual é o merecemento do partido é 60-40, 55-45 a prol do Céltica, pero lóxicamente o Compos ten moita calidade e sumou un puntiño que é importante sumar en todos os campos. ARV Nutrición, xa que lle falamos del, ARV Nutrición, antropometrista Isaac, Adri Vázquez, pero non está, coido que non está no primeiro equipo do Celta. Esa é a conta de Adri de Nutrición.
Sí, sí. Vale. Pois xa está. É que nese 11 non estive. De verdade, estive ben usó. Correcto. Nada, pa semana igual fumo eu, quedas ti solo. Que? Que non me ven nada. Porque hai semana que ven outra semana histórica de... Que hai moitas cosas esta fin de semana. Veña, va, vamos parar xa que levamos 1h26, queda perfecto así menos dunha hora e media neste 11 máis cortiño, así que Luis Carro, adestrador do 11 galego 123, dun 11 que lembremos quedar así: Brais Gómez, José Varela, Gael Alonso, Joel López, Alex Graña, Toti Alonso, Noela Sánchez, Uso Lata, Dai Alcalde, Vilensón ou Dani García. Antón, grazas por acompañarnos. O bonito de que hoxe xa martes é que en 6 días xa estamos de volta. O luns que ven xa está máis perto, queridos amigos. Por lo tanto, recemos por Movistar. ¡Vémonos! No vindeiro vídeo directo. De Fica coa bola. Grazas. Chao, chao.